Estamos aí na aldea de Custei, na parroquia do seu mismo nome, cuyo microtopónimo é o Quintairo. Esta é a zona da lavandeira e chamábase así porque aquí antes viñan a lavar as prendas. Pois fixemos un traballo sobre toponimia debido a que un tema que trataba o estudo do libro era a orixe e formación do galego. Para elaborar este traballo, dividímonos primeiro por concellos. A información sacámola de diversas fontes, como foron mapas topográficos relacionados coa toponimia da zona, acudimos á xente maior, que era a que máis sabía. Porque parece que esa fonte é a fonte da fortuna. Entonces isto todo este cacho por aí que é a fortuna hacia a carretera. Todo isto por alí, pa alí chaman os loureiros, aquel cacho pa alí onde están aqueles frutales chaman os loureiros, e este cacho por aí que todo é a fortuna. Cunha orixe curiosa é Santigueiro, que levoume moito tempo encontrar a súa orixe, e preguntei a unha persoa que nacera alí e díxome que era porque antigamente as persoas que vivían alí estaban cada pouco tempo mirando para a igrexa e presinándose. A min pareceume de gran interese, xa que aprendín moitas cousas con el, como as orixes de donde proveñen estes nomes. E nada, tamén me relacionei coas distintas xeracións. Ben falado. Ademais do fío, que precisamos para coser un botón? Unha agulla. Cal é o deporte no que gaña o que máis rápido corre? O Madrid. Como? O Madrid. Ves como sabes? Xa ven, puxémoslle outro exemplo de como se salva a microtoponimia. Esta é unha urxencia da nosa lingua, da nosa cultura. Temos que salvar os nomes das nosas leiras, dos nosos camiños, das nosas fontes, dos nosos regueiros. Os alumnos do Instituto Prieto Nespereira de Ourense estano facendo con Ourense, con Vilamarín, con Coles e con Amoeiro. É urxente porque a xente do meu tempo nalgúns casos xa non sabe nin os marcos das súas terras, moito menos os nomes, desde que decae a agricultura. Esta é outra chamada aos avós e ás avoas que busquen un neto ou unha neta que teñan de man, póñanse en contacto connosco e diremos a maneira. Hai que salvar este tesouro da nosa lingua que son os nomes de lugar. Abur.